Se o 17 de maio, logo de celebrar as nosas letras galegas, non teñen plan, poden achegarse ata a Praza da Verdura de Vilagarcía. Dende as 11 da mañá e ata as 9 da noite, ali van instalar Vilabela. Trátase da primeira edición dun mercado composto exclusivamente por produtos de segunda man. Desde ropa, juguetes, menaje, decoración, todo tipo de mobiliario incluso, libros también. Y nada, para promover un poco la economía circular, el reciclaje, el consumo responsable, y que creo que es bastante interesante que Vilagarcía pues eso, se una a este tipo de movimiento. Porque a iniciativa busca fomentar entre a veciñanza esa filosofía de darlle unha segunda vida ao que outros xa non precisan, fomentando un consumo responsable. Pretende tamén que sirva de exemplo para os máis novos que tamén están implicados neste mercado. Hoy en día que vivimos en unha sociedad con mucho consumismo, fast fashion, y pues a los niños, a la gente de mi edad que la animo a venir porque es una oportunidad muy divertida, sobre todo para que nos beneficie a todos y pues que para pasarlo muy bien, que está muy guay y que os animéis a participar, no porque ya está todo completo, pero por lo menos a venir. A actividade xurdiu da iniciativa dun grupo de particulares colleitando axiña un gran éxito ata completar os 85 postos disponibles, conto co apoio do Concello. Algo que ao mellor estamos acostumados a ver en países de Centro Europa, en outros lados con asiduidade, algo que se fai dende fai moitas décadas en moitos sitios, pero que, polas circunstancias que sexan, ata agora non chegou este estilo de evento aquí. O mercado conta tamén cunha parte solidaria porque nel participan 4 ONGs con cada en seu posto. Son a Fundación Andrea, a Protectora de Animais de Vilagarcía, a Fundación Amigos de Galicia e a Asociación Galega de Linfedema.